Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Son moitos e diversos os temas literarios, pictóricos, musicais, en definitiva culturais que abordanse no noso grupo Nós a xente do redor. Un deles é a filatelia, que afortunadamente sempre nos acompaña na nosa revista da man da magnífica muller que por riba de sabelo todo sobre diste tema tamén nos achega a sabia nova dos seus alumnos. Marila Abad Suárez, ademais de aportarnos brillantemente a súa experiencia, é unha mestra da palabra que emprega de maneira didáctica e atractiva para facernos chegar ises coñecementos filatélicos tan interesantes. Hoxe, porei voz ao primeiro parágrafo dun precioso estudo que Marila regálanos no número 19 da nosa revista, para que con ela nas vosas mans disfrutedes diste magnífico traballo ata o final. Titúlase A Ponte Vella, memoria viva da cidade de Ourense. Ourense naceu abrazada polo Miño e nas súas augas repousa a lembranza das pontes que foron tecendo un destino da cidade. Entre todas, a Ponte Vella ergue a súa silueta como un corazón de pedra, latexo inmortal da historia que converteu unha vila romana en cidade moderna. Nacida no tempo do Imperio, renovada no siglo XIII, cos seus arcos apuntados que se elevan como oracións de pedra e consolidada no siglo XVII, foi recoñecida como monumento histórico artístico en 1961 xunto á próxima Capela dos Remedios. Queridos amigos, terminade de ler este artigo da nosa querida Marila porque non ten desperdicio algún. Grazas, Marila.